Imos adiante neste programa Tempo de actualidade local. Santiago de Compostela, eses 30, penso que son máis, outro día empecé a contar e penso que son máis de 30 concellos onde chega afortunadamente o noso sinal. Para a xente que nos está vendo, que nos escoita, pero que nos ve tamén a través de Facebook Live e YouTube, esta é unha imaxe en directo da Praza da Quintana. Paraugas, ceos, en fin, medio grisáceos. Esta é a imaxe tamén da Praza do Obradoiro. Tamén, pois, eso, día feo, climatolóxicamente falando. Chegou de novo a chuvia, eso sí, débil, polo momento. Imos a falar cunha desas empresas referentes que nos gusta moito recibir aquí. Temos un oco para o deporte, para a política, para o ocio, para a cultura, pero tamén para o mundo empresarial, non? Esas empresas que ao final fan cidade, ten delegación en Santiago de Compostela, unha empresa galega que se foi espallando non só por Galicia adiante, senón tamén por o resto do territorio nacional. Unha desas empresas que no argot así popular, empresa potente, que soubo facer as cousas ben e que a día de hoxe é referente no seu sector. Estou a falar de Grupo Isonor, que, bueno, cumprimento normativo, formación, digitalización, en fin, de botar unha man as empresas, os autónomos e demais. E teño por aquí o gusto e placer de saudar a súa directora de Marketing e Comunicación, Vanessa Pereiro. Moi boas, Vanessa. Hola, moi bons días. Benvida a este estudio. Moitas gracias. Bueno, fixen así unha antesala boa de Grupo Está Isonor. perfecto, está ¿Sí? perfectamente descrito, sí. Bueno, contame máis polo miúdo. Como nace Grupo Isonor? Canto tempo atrás? Perfecto. Pois abarcámonos a decir, levamos máis de 25 anos de trayectoria empresarial, pero nos seus inicios é certo que non surdiu como o contemplamos a día de hoxe esa consultora 360 que lle podemos dar todo tipo de solucións ás diferentes empresas ou persoas autónomas do día de hoxe. Senón que empezouse coa especialización de normativas en ISOs, como de calidade, de medio ambiente, e pouco a pouco foise ampliando en diferentes áreas, como pode ser tamén outra das nosas máis importantes, que é a de prevención de riscos e seguridade da saúde. Entón, foi como un crecemento escalable dende o punto de vista das solucións que lle podíamos aportar ás empresas e persoas. Ata convertila en integral, prácticamente. Efectivamente, que nos pode chegar pola porta unha persoa cunhas necesidades e nos cubrimos esas e seguramente outras máis. Seguramente o resto. Acabas de dicir isto que empezou un pouco con certificacións, que moitas veces escoitamos o termo ISO, que é un termo de calidade e demais. Así comenzou. Que es, cando a xente escoita ISO e non ten un negocio, que non ten por que sabelo todo, pero que estamos a falar? Certificacións que son que nos exixen, non? Sí, sobre todo para un tema de calidade, é dicir, xa non é tanto por un tema de obligatoriedades, senón que unha empresa que dispón deste tipo de certificados, pois está como respaldada con certa garantía. Unha empresa que cumple cunha normativa ISO, por exemplo, en medio ambiente, estamos falando dunha empresa comprometida nese sector. Hoxe no Día do Medio Ambiente, por certo, 5 de xuño. Pois mira, que ben traído. Entón, ese respaldo, esa calidade de empresa comprometida, non únicamente hai que seguir uns parámetros, unha serie de legislación, e cando se cumpren, recibes o certificado. Efectivamente, despois hai empresas que che emiten ese certificado conforme nos encargámonos da parte da auditoría de axudarlle a esas empresas que poideran ir cumplindo todos os requisitos mínimos para despois a empresa certificadora que che poida emitir ese certificado de calidade. E así comenzou, non? Empezou así e pouco a pouco foi ampliando diferentes áreas de negocio e tamén diferentes delegacións. Pois cuarto de século, aí é nada, Dende hai 25 anos que nos ofrecen, bueno, foron mudando, foron adaptándose, consultoría 360. Isto quere dicir que calquera circunstancia que se nos plantexe os autónomos, os que temos unha empresa de maior ou menor envergadura, podemos nos sentir arroupados, asesorados, que velades por nós. Efectivamente. Prácticamente, eu podería dicir, é arriscado decir a totalidade das necesidades de unha empresa ou persoa autónoma, pero se non é a totalidade, é un porcentaxe moi alto. Por exemplo, desde eso que falábamos de normativa ISO, prevención de riscos, que eso sí que xa é un cumplimento normativo obrigatorio, sí. Pero outras áreas que poden resultar de interese a nivel de, por exemplo, pois a tramitación dunha subvención, intentar ir a unha licitación pública, todo o tema de digitalización, tamén temas de seguridade alimentaria, se nos chega pola porta pois un hosteleiro, toda a normativa que ten que cumprir
de cara á seguridade alimentaria, por exemplo, e outros moitos rangos que me estou deixando no tinteiro, como, por exemplo, apoio xurídico, recursos humanos e demais. É dicir, temos un amplio abanico. Son estas, non? As áreas de negocio tan variadas como que estás comentando, vamos. Efectivamente. Para cada sector, tamén para os novos sectores que se van abrindo oco, digitais e demais, tamén esa xestión, ese acompañamento, non? Efectivamente, despois tamén pois formación, tema todo de digitalización agora que está tanto en boca de todos o tema de implantar eses sistemas máis automatizados nas empresas e demais, pois aí tamén temos un pilar importante no que poder dar apoio ás empresas e ás persoas autónomas. Autónomos que tiran para adiante con moita valentía, empresas, pymes, grandes empresas, empresas que xa son relevantes, que en Galicia as temos, e demais. Cal dirías que o top 3 de chamar a porta de Isonor que son moi comuns? Eses problemas, non sei se problemas, quizás as licitacións que son moi engorrosas ou non sei, se no top 3 estaría. Que seríame complicado incluir únicamente top 3, porque como estábamos comentando, que damos todo tipo de solucións, é dicir, chegannos urxencias de tipo de cumplimento normativo, pois de prevención de riscos, é dicir, aí sí que hai unha normativa, hai unha legislación que ti como empresa tes que cumprir, entón, pois, moitos empresarios chegan a nós e necesitamos que nos deades apoio a nivel legislativo neste apartado, pois, para poder executar a nosa actividade e demais. Un documento que é imprescindible, non? Para seguir adiante no que están a traballar. Sí, de forma moi resumida, pero irían por aí, efectivamente. Todo o que ten que ver con cumplimento normativo que sale unha lei, é dicir, por exemplo, agora tamén está moi en auxe o tema da igualdade e demais, sai unha normativa, ti como empresario, como persoa autónoma, tes que cumprir esa normativa, nos estamos especializados e especializadas niso. Non coñecela non exime de responsabilidade, que isto é algo que hai que dicilo sempre. Efectivamente. É que non coñecía eu que tiña que ter aquí esta historia, pois para iso, xente profesional como Grupo Isonor, que xa se adianta tamén un pouco a esa carteira de clientes a decirlle, que temos que pasar por aquí porque está unha nova lei que acaba de salir, unha nova normativa tamén, efectivamente, non? E non só os asesoramos, é dicir, un dos nosos potenciais máis importantes é esa formación. Non digo, temos área do departamento de formación específica en diferentes ámbitos e demais, pero digo a formación de eso, cumplimiento, que preciso. Toda a nosa base de clientes están totalmente informados e o día de todos estos cambios normativos. Entonces, non somos únicamente unha fonte de informativa deste tipo de temáticas, senón que despois tamén os axudamos a levar a cabo ese cumplimento normativo. Levades adiante tamén a parte máis de xestoría, de facturación e demais dentro de... Non, ese apartado xa máis de xestoría. Máis de xestoría, efectivamente, non somos consultoría, entonces levaríamos todo o resto do ámbito, excepto eso de asesoría, vale. Iríamos máis pola outra línea. Dicía eu que unha empresa galega con ramificacións por toda Galicia, tamén en Santiago de Compostela, aquí estades na Avenida de Lugo. Efectivamente, Avenida de Lugo, número 145. 145 na Avenida de Lugo, por se queredes máis info, pero estades presentes en outras cidades galegas. Efectivamente. E de España. Efectivamente. Así foi medrando Isonor. Estamos nas principais cidades galegas e fomos ampliando en equipo en diferentes delegacións do territorio nacional, como pode ser Canarias, Madrid, Levante, zona de Andalucía e demais. E agora as últimas aperturas foron na zona norte, Asturias, Cantabria, máis proxectos que temos aí todavía en programación, pero que pronto sairán á luz. O sea, que non hai teito, que de momento... Non hai teito en absoluto, esta previsión é seguir crecendo. Pues isto é do que nos gusta sentirnos orgullosos de que unha empresa galega non só triunfe na terra, non só axude os de aquí, senón que tamén abra fronteiras de momento nacionais que non é... Canta xente conforma o Grupo Isonor? Ahora mesmo estaríamos falando de máis de 250 persoas en equipo, en plantilla, efectivamente. E despois contamos con rede de colaboradores que nos poden dar soporte en momentos puntuais, pero en plantilla máis de 250 persoas. Presumindo de empresa galega. Presumindo de empresa. Grupo Isonor. Cal foi o... Decías que hai 25 anos, cal foi o xerme?
Foi en algún punto de Galicia en concreto ou empezou así como rebulindo xa en varias cidades? Empezou Sabes este dato? inicialmente, creo que poderíamos decir que o xermen iniciouse en Santiago, concretamente na Plaza Rosa, polo que me teñen comentado. Vale, Efectivamente, e pouquiño a pouco foi crecendo despois para a zona tamén de Vigo e demais, e a partir de aí xa medrando de forma escalable as diferentes, as principais cidades de Galicia. Isto tamén, o igual que na saúde, temos que ter prevención. Porque isto estamos falando de cumprir normativa, polo que sempre que hai que cumprir algo hai sancións. Non temos que esperar a ese momento. Non debemos esperar ese momento en absoluto, debémonos informar. De feito, as normativas o habitual é que surdan e dean un prazo de adaptación para poder poñer en orden todo este tema antes de que se faga totalmente, é dicir, a partir de tal data é obrigatorio este cumplimiento normativo. Onde pecamos máis? Onde pecamos así máis? A nivel xeral, protección de datos, que si, non sei. Onde temos aínda que poñernos en seguridade? A ver, creo que hai determinadas áreas que creo que o público en xeral pode estar máis familiarizado polo seu día a día, pois, por exemplo, o tema creo que de prevención de riscos está bastante interiorizado e demais, pero saen outras normativas que igual non se lles fixo tanto eco. Isto igual non estou tendo unha posición demasiado obxectiva porque me toca un pouquiño máis no departamento. Non está tanto nos medios ou tanto... Pero, por exemplo, a nos chegannos bastantes casos, pois, por exemplo, o que comentabas agora de protección de datos, empresas que deixan un pouquiño descuidado o tema da protección de datos, xa non únicamente na súa propia xestión do día a día, senón, por exemplo, algo tan obvio, pois, por exemplo, na página web. Tela que ter correctamente adaptada. Acertar cookies. Todo iso, que non sabemos moi ben que significa a historia e que lle damos, pero que ten que estar. Entre outras moitas cousas, non? Si, aceptar cookies e identificar correctamente ti se cubres un formulario nunha página web, interpretar quen é o responsable desos datos que ti estás cedendo, e moitas veces podémolo ver a nivel usuario que non todas as páxinas webs que utilizamos ou que frecuentamos cumplen o 100% este aspecto, e parece que queda un pouquiño máis aí esquecido. Sí. Que pasa? Está a Axencia de Protección de Datos española, que si cada X tempo pois fai algunha noticia de sanción a tal empresa por culpa de este incumplimento. Asesoramento por un lado, falabas tamén de formación, cursos permanentemente, formación permanentemente para subirnos ao carro e para non desligarnos de todos estes asuntos. Efectivamente. ¿No? Nos propios centros. Efectivamente, Sí. damos formación tanto presencial como online, no, dos dous tipos, en diferentes áreas, e formación bonificada para o tema dos empregados, que se ten aí un pequeno crédito para que te poidas formar nas túas áreas e seguir crecendo a nivel coñecementos. Vale. Pois poderíamos seguir falando, pero chegamos xa a este punto de dicir, por exemplo, en Compostela, estamos emitindo para Compostela e para toda a nosa área de influencia, penso que na capital galega é un punto de encontro importante, xa o dixemos antes, Avenida de Lugo 145 aquí en Santiago de Compostela, para ter máis información, senón, pois Grupo Isonor, buscades por aí, efectivamente, página web, nas nas nosas redes sociais tamén nos poden facer seguimento tanto en Facebook como en LinkedIn, e localizarnos por calquera desos medios. Pois, de parte de todos os empresarios autónomos e demais, gracias por botarnos unha man, gracias por ter un oco con tanta responsabilidade e con tanto crecemento. Cando unha empresa crece dunha forma sen prisa, 25 anos, 250... Cando crece nese sentido, porque se van cumprindo expectativas e sempre se quere buscar un pouquiño máis. Eso é a percepción que teño de Grupo Isonor, non? Efectivamente. De que cando se está todo cumprido e cando se fan as cousas ben, facemos isto agora. Pois nese momento de cuarto de século está Grupo Isonor para botarnos unha man. Autónomos que somos, empresarios que tentamos ser, e tamén con formación, que é moi importante. Algo que se nos esquecera, así para rematar? Seguramente, nada, compartiremos este momentiño que nos permitistes participar aquí tamén nas nosas redes sociais, pois e deixaremos aí a relación pois de todas as áreas diferentes que interpretamos para que non quede simplemente así de palabra, e poidan ter un listado detallado en todos os ámbitos nos que podemos darlle soporte a calquer persoa autónoma ou empresa que o precise. Perfecto. Pois a responsable de marketing e comunicación de Grupo Isonor, hoxe aquí con nós, Vanessa Pereiro. Seguimos adiante. Grazas, Vanessa. Grazas a vos.